O sector dos centros de chamadas marca a pauta do que os capitalistas pretenden para os restantes sectores. Neles, a precariedade, a flexibilidade horaria, a temporalidade e os abusos patronais están á orde do día, xunto coas continuas deslocalizacións a países con salarios máis baixos. Todo isto coa colaboración necesaria dos gobernos ao servizo do grande capital. A pingueira de despedimentos obriga a constante movilización das seccións sindicais da CIGA no sector, que este xoves 13 protestaban en Teleperformance e HP Procesos, na Coruña, contra novos ceses. Mentres Teleperformance despide o persoal máis precarizado por un ficticio sobredimensionamento, HP cesa as traballadoras con máis antigüidade para sustituílas por persoal que cobre menos. Está falando de que hai máis persoal do necesario para levar adiante o traballo. A día de hoxe, eso tampouco é real porque hai campañas que agora mesmo están traballando de unha maneira, digamos, por non decir salvaxe, case que hai campañas como a de gas natural fenosa na que o persoal está chamada tras chamada, sen tempo prácticamente de descanso entre unha e outra, é dicir, colgar unha e entrar a seguinte. O persoal ten unha carga de traballo agora mesmo, tanto vocal como psicolóxica, como por medio de traballo, importante, moi importante. Chegan, veñen un día e despiden a tres ou catro, e así pasan seis meses e volven outra vez. Eu creo que votar a xente que leva máis anos, contrata a xente que polo novo convenio, entonces os salarios son moito máis baixos. Home, lóxicamente hai presións polo dato, por chegar aos objetivos, é dicir, hai unha serie de actuacións por parte da empresa coas que non estamos de acordo, porque o persoal xa ten bastante coa carga de traballo que ten actualmente para que ainda encima se este machacando con tema de calidade, con tema de objetivo, con tema de chegar rápido de chamadas, con tema de exceder o tempo de chamada, é dicir, son todas unha serie de condicionantes que o único que fai é exixir o traballador, pero realmente as outras prestacións son mínimas, son non decir nulas.